Homenaxe en memoria das vítimas da Dina de Valencia. Hoxe fai un ano da traxedia que lles arrebatou a vida a 237 persoas. O rei expresou a súa dor máis sincera polas vítimas, dixo que elas son a razón, o corazón e o sentido deste día. Preocupación en Galicia polas trabas xudiciais ao desenvolvemento eólico tras a sentenza do Tribunal Superior contra un parque en Mazaricos que contaba coa aval da Xustiza Europea. A conselleira defende que os trámites son correctos. Quedan poucas, pero aínda existen. Falámoslles das salas de cinema do rural. Espazos con apenas 100 butacas onde, iso sí, na carteleira non faltan as últimas estreas. Boas noites. Unhas 800 persoas asistiron esta tarde ao funeral de Estado polas vítimas da Dina en Valencia, presidido polos reis. Participaron os familiares dos 237 falecidos, o Goberno en pleno e as máximas autoridades do Estado. O presidente da Xunta tamén asistiu como boa parte dos presidentes autonómicos. No acto lerónse os nomes de todos os falecidos, gardouse un minuto de silencio e os reis fixeron unha ofrenda floral na súa memoria. No seu discurso, Filipe VI compartiu a dor das perdas e pediu rigor e seriedade para analizar o ocorrido e evitar que se repita a traxedia. Tamén tomaron a palabra as vítimas que reclamaron que prevaleza a verdade e se depuren responsabilidades. Es quien omite su deber, a sabiendas de que su omisión puede suponer la pérdida de vidas humanas, quien comete el acto primigenio que deriva en sus muertes. Lo más importante ahora mismo es que prevalezca la verdad, el respeto y la humanidad. Un cariño personal y un cariño de toda España, que es necesario expresar hoy aquí. Como es necesario seguir analizando las causas y circunstancias de la tragedia, con el fin de extraer con rigor y con serenidad las lecciones necesarias para mejorar nuestra capacidad de afrontar en el futuro otras catástrofes. Antes de comenzar o acto, algúns dos asistentes increparon o presidente da Generalitat que asistiu ao funeral, malia que parte das vítimas pediran que non fora. ¡Rata cobarde! ¡Asesino! ¡Controlador, no te queremos! ¡No te queremos! A escena repetiuse o remate do funeral con berros que pedían a dimisión de Carlos Mazón, que en ningún momento acompañou os reis e o presidente do goberno nos saúdos ás vítimas. Na Dina máis grave do último século en España morreron 237 persoas. Houbo milleiros de damnificados que perderon todo o que tiñan e tiveron que empezar de cero. Nas tarefas de reconstrución participaron administracións centrais e autonómicas e tamén o exército. Os voluntarios que se centraron na limpeza das vilas destruídas e no apoio ás familias tamén foron importantes. A previsión alertaba de chuvias fortes, pero nin a máis pesimista se achegaba sequera aos 600 litros por metro cadrado que caeron nalgunhas zonas. Choveu como a ninguén lembraba, en unha superficie considerable, desde a Horta Sur á cabeceira do río Magro. En Paiporta, 5 kilómetros ao sur de Valencia, desbordouse o barranco do Poio. A riada levouno todo por diante, estradas, pontes, vivendas e vehículos. De súpeto, volver á casa do traballo converteuse nunha cuestión de supervivencia. Ahora mismo estoy metida en esta planta, que es lo que me está ayudando a cogerme, pero mirad, no hay nada. Coas inundacións comezou a falarse xa de desaparecidos. Dúcias primeiro, centos pouco despois. As redes sociais fervían cos relatos de algúns rescates imposibles, pero a traxedia era descomunal. Yo lo estoy buscando desde anoche. Estoy buscando a mi hijo desde ayer. 229 vidas arrebatadas pola gota fría que non se puideron contabilizar ata varias semanas despois, porque, mentre sobre o terreo se buscaba os desaparecidos, España inteira se mobilizaba. De súpeto, todos éramos Valencia, un caos infinito onde a axuda despregada pola Axencia Galega de Emerxencias foi moi ben recibida. Responder a ese cariño, pois de algún xeito, e ese xeito mellor que podemos facer que, lóxicamente, botarles unha mano a chique e alivialos pois, todo este sufrimiento que considero que está un pesadelo para eles. Mención especial para a xente nova, que deu un exemplo de solidariedade, coraxe e organización que podemos resumir nos nomes de outros 3 galegos, Denís, Aarón e Ismael. Desde que llegamos aquí, llevamos aguantándonos las ganas de llorar todo el rato, ya no podemos más. Y me dijo que iba a ir y me dijo vente conmigo y sin pensarlo, nos vinimos sin pensarlo. Hacemos lo que podemos, esperemos que vaya mejor todo.
O primeiro aniversario da catástrofe marcou tamén a sesión de control ao Goberno no Congreso dos Deputados. Pero xusto hoxe non houbo cara a cara entre Pedro Sánchez e Feijóo. No Goberno marcaron a estrategia de non entrar ao corpo a corpo co PP. Antes mesmo de comezar, xa se podía entrever que ia ser unha sesión de control diferente. Nas bancadas predominaba a cor negra nunha xornada marcada polo funeral de Estado. Vamos a ponernos en pie y a guardar un minuto de silencio en recuerdo de las 237 personas que hoy hace un año perdieron la vida. Despois da homenaxe tocaba cara a cara, pero a orde de Moncloa contundente, non entrar no corpo a corpo co PP. ¿Piensa decir la verdad mañana en la Comisión de Investigación del Senado? Intentou no Feijóo, pero Sánchez declinaba a refrega. Creo, señorías, que hoy no es el día. E como dous non debaten, se un non quere, na réplica máis do mesmo. Señor Sánchez, miente más que su CIS y que su televisión española. Hoy es el día para la empatía, para el recuerdo, para la memoria de las víctimas. Sánchez non se deu por aludido e o PP acendeuse. Mire, lástima que esa empatía que hoy intentan representar no la hayan tenido hace un año, cuando les pedimos suspender un pleno, y ustedes quisieron seguir adelante. A voceira popular subía o ton. Ha sido tan indecente que ha usado a las víctimas para no contestar a la oposición. Creo que en el día de hoy tenemos que reservar el debate de esta Cámara al recuerdo de las víctimas y al Pero nin Montero nin o resto dos ministros abandonaron a estrategia marcada por Pedro Sánchez de non xogar nese terreo. Aquí en Galicia medra a preocupación polas trabas xudiciais o desenvolvemento eólico despois de que o Tribunal Superior de Xustiza fallara contra un parque en Mazaricos que tiña o aval da Xustiza Europea. A sentenza asegura que a declaración de impacto ambiental foi insuficiente porque non inclúe o tendido polo que se evacúa a electricidade. Desde a Asociación Eólica de Galicia amósanse estupefactos con esta resolución xudicial. A conselleira de Medio Ambiente defende que os trámites son correctos. Esa línea de evacuación xa lle dá servicio a outro parque e xa foi analizada. Por lo tanto, eu considero que hai un erro, unha sentencia errónea que deberían de revisar, pero en todo caso, se non se revisa, o que temos que facer é recurrir de novo ao Supremo. O tribunal está a pronunciar en contra do que di a lei galega. Todo o mundo está estupefacto, tanto a nivel nacional como a nivel internacional. E isto que vai repercutir en Galicia é que a seguridade xurídica o que vai a espantar calquer tipo de investimento en calquer outro tipo de actuación. Esa é a nosa preocupación. A patronal eólica nacional pronunciouse no mesmo sentido sobre esta sentenza. Calcula que Galicia vai perder máis de 2.700 empregos e máis de 6.300 millóns de euros anuais en investimentos. A patronal eólica advirte que, sen seguridade xurídica, a nosa comunidade vai perder tecido industrial e emprego. En Manzaneda asistimos hoxe a un cambio de guión. A moción de censura contra o alcalde socialista Amable Fernández quedou suspendida por decisión xudicial ao poder existir causas de nulidade no procedemento. Foi o propio rexedor quen presentou a denuncia. Manzaneda amenceu hoxe cunha moción de censura paralizada. A decisión xudicial chega tras denunciar o alcalde irregularidades na tramitación. Mantén que só 2 dos 4 conselleiros que a asinan compareceron en persoa vulnerando o que di a lei. Por vagancia, porque dos 4 diputados os concejales poden vir os 4, pero é máis cómodo quedar en casa e non dar a cara que vayan 2 solos. Pois eu xa te digo, se hai posibilidades de que isto se retrase hasta a Navidad cando toque, o que diga a jueza, que sí que van facer despois, pois que a fagan, home. Pero o Partido Popular esta medida cautelar non cambia a situación de inestabilidade política que se vive en Manzaneda cun goberno en minoría. É unha xogarreta, a verdad, que máis propia de outros tempos que non de agora. Bueno, presupoño que así tamén se quitará a máscara e vemos que non lle importou ensuciar o nome de Manzaneda e embarrar o nome do secretario, que foi a quen denunciou. O auto fixa de prazo 3 días para que o secretario xudicial presente alegacións. De non facelo, a suspensión manterase. A Asociación Galega de Enfermos de ELA e a Xunta fan fronte común para pedirlle ao Goberno que amplíe as axudas a todos os afectados pola doenza. Din que a nova lei ELA contempla pagamentos que chegarían só o 5% dos doentes en fases máis avanzadas. Conta Manolo que foi futbolista, árbitro e albanel. En 2002 notouse torpe con dificultades para moverse e comezaron as probas. Sabes que teño?
Esclerosis lateral amiotrófica. Non tiña nin idea. Esclerosis. Sabe lo que é iso? Pode ser que é unha cousa moi jodida que vou palmar en 3 anos. Evan, 23, di que ten o humor e o ánimo intactos, pero... A mobilidade vai a menos. Me teñen que me dar de comer, teñen que me dar de beber, teñen que me duchar, teñen que me levantar, teñen que facer todo. E tiveron que ir adaptando a casas, terapias e os equipamentos segundo foi avanzando a enfermidade. Hai familias que non se poden permitir. Vamos, el ten unha pensión e o traballo, pero senón é gracias ás axudas. El ten recoñecido grao 3 de dependencia, pero quedaría fora das axudas creadas coa nova lei da ELA. Serían ata 10.000 euros ao mes para as persoas con ELA en estado avanzado. 5% xente que ten traqueotomía e PEC. Os outros non valemos. Xunta e a Gaela piden ao goberno que amplíen o acceso ás axudas para que cheguen a todos. Necesitan facer terapias, necesitan un logopeda, necesitan un fisioterapeuta, necesitan moita axuda. Por iso lle pedimos axudas para todos os pacientes con ELA, non solamente para un 5% da poboación. A Xunta outorga axudas de 12.000 euros ao ano ás persoas con ELA cunhas 200 beneficiarias. A partir do ano que ven quedarán libres de tributación. Unanimidade no Parlamento galego para solicitarlle ao Goberno Central máis medios contra o narcotráfico. Votaron a favor os 3 grupos, Patricia. Sí, populares, nacionalistas e socialistas concordan na necesidade de facerlle fronte ás mafias do tráfico de drogas e por iso os 3 grupos con representación desta Cámara galega votaron a favor de solicitarlle ao Goberno Central que reforce os medios de loita contra o narcotráfico no país, sobre todo na Costa da Morte. Solicitaron tamén que as embarcacións recentemente incautadas no buque Lila Mumbai se dediquen a servicio de vigilancia aduaneira e que ademais se abra licitación para renovar as embarcacións actuais. Tamén que se cree unha base permanente marítima, unha unidade de investigación da Garda Civil na Costa da Morte. O que non saliu adiante porque votaron en contra populares e socialistas foi a proposta do Bloque Nacionalista Galego de solicitar o traspaso de competencias a Galicia en asuntos de vigilancia aduaneira. Grazas, Patricia. A economía española modera o seu crecemento entre xullo e setembro. Medrou 6 décimas, 2 menos que no trimestre anterior. Penalizáronnos as exportacións que caeron e aguantou a demanda interna. O crecemento interanual é do 2,8%. O Goberno dá marcha atrás co mapa das rutas estatais de autobús que suprimía paradas no rural. O Ministerio de Transportes comezou a elaborar un novo modelo de concesións sen renunciar, di, ao obxectivo de deseñar rutas máis rápidas e atractivas. Ence negociará un proceso de despedimento colectivo nas fábricas de Navia e Pontevedra. A empresa papeleira afirma que perdeu 22 millóns de euros nos 9 primeiros meses do ano e por iso porá en marcha un plan de eficiencia que vai executar ata 2027. Con el, quere lograr un aforro de 200 millóns. Don Xoán Carlos fai un exercicio de memoria en reconciliación. Trátase dun libro do que xa trascenderon algúns capítulos e no que repasa a súa vida. Don Xoán Carlos lembra a súa chegada a España, tamén o seu primeiro contacto con Franco e como se fragou o camiño da reconciliación. O rei Xoán Carlos di, hai que imaginar unha escena. Un rei nomeado por Franco xunto a máis ruda das estalinistas, en referencia á Pasionaria. Iso sería inconcibible 18 meses antes. Recorda como ordenou deter o golpe de Estado no 23 de febreiro e como toda a súa vida estivo e está ao servizo de España e da Coroa. Dende o seu retiro en Emiratos, di que sente a España pegada na pel. E finalmente un desexo, manter unha boa relación con Filipe ao regresar. A Unión Europea pide que se respecte o alto fogo e o plan de paz en Gaza, un chamamento que fan desde Bruxelas tras os últimos bombardeos israelís que deixaron un 100 de mortos na franxa, María. Sí, para o Executivo Comunitario os últimos ataques israelís evidencian a urxencia de cumprir de forma efectiva co cesamento das hostilidades. Por iso, o voceiro de Exteriores da Unión Europea insistiu hoxe en que o conflito non ten saída militar e subliñou a importancia de por fin ao ciclo de violencia, morte e destrucción na franxa de Gaza. Dende Bruxelas chaman a todas as partes a implicarse plenamente na posta en marcha do plan de paz, conforme ao acordo proposto polos Estados Unidos para garantir un alto fogo estable.
As chuvias torrenciais e o vento levaron a alerta a Andalucía. As provincias máis afectadas son Sevilla e Huelva, onde hai un ferido grave. Durante todo o día sucedéronse incidencias con sotos e plantas baixas anegadas, cortes na rede viaria e estradas inundadas. Soaron as alertas en Andalucía. Os habitantes de medio cento de concellos recibiron unha mensaxe nos seus móviles chamando a evitar desprazamentos e a seguir as instruccións do 112. As fortes chuvias anegaron rúas e estradas, especialmente en Huelva. Rexistráronse caídas de polas e árbores e o vento converteu elementos da paisaxe urbana nunha auténtica ameaza. Na localidade onubense de Gibraleón, un home resultou ferido despois de caerlle enriba a estrutura dun toldo. Houbo cortes na rede viaria e desaloxos en inmobles anegados. Tamén desaloxos preventivos nalgunhas instalacións sanitarias e centros educativos, posto que a alerta chegou coa xornada lectiva xa comezada. No tragaba los caños, no tragaba agua porque la cañería no daba abasto. Era una cosa muy exagerada. Dijo, entró al agua y me salió para la puerta del Cádiz. O temporal tamén se deixou sentir con forza en Sevilla, que sufriu a maior tromba de auga da súa historia, 115 litros por metro cadrado en menos de 24 horas, con 25 litros en tan só unha hora. A alerta laranxa leva toda a xornada activada. Rexistráronse problemas de tráfico e tamén nos sumidoiros. As rúas convertéronse en ríos e camiñar por elas foi unha misión tan perigosa como pouco recomendada. Aínda que en menor medida, o temporal tamén chegou ás provincias de Córdoba, Cádiz, Xaén, Málaga e Granada. No Caribe, o furacán Melissa reduciu a súa intensidade á categoría 3 despois de deixar un rastro de destrucción. En Haití, o rebordamento dun río deixa 25 mortos e 10 desaparecidos. En Cuba, os ventos de máis de 200 km por hora obrigaron a evacuar máis de 700.000 persoas e deixaron máis de 3 millóns sen electricidade. Unha macrooperación contra o crime organizado acabou con máis de 130 falecidos no Río de Xaneiro. Está considerada a operación policial máis letal da historia do Brasil. Máis de 2.000 axentes asaltaron a tiros dúas favelas en busca dos xefes do grupo criminal Comando Vermello, o segundo máis poderoso do país. Detiveron 80 persoas e as autoridades do Brasil consideran que foi un éxito. De volta en Galicia, no xuízo polo crime de Coia, hoxe declarou o acusado. Confesouse arrepentido polo acontecido e sostivo que non tiña intención de matar a súa vítima. Mónica. Si o procesado dixo que está arrepentido, que non quería matalo e que era amigo da vítima desde que tiñan 14 anos. Dixo tamén que se quisese matar a alguén non o faría na porta da súa casa e pediu perdón á familia. Foi o final da sesión de hoxe na que tamén declararon os asentes científicos e os médicos forenses que acreditaron que o disparo produciuse a menos dun metro de distancia. Mañá rematará o xuízo cos informes finais e o venres comezará a deliberar o xurado popular. Non quería matalo, está moi arrepentido. Foi a principal mensaxe que deixou o acusado polo crime de Coia na terceira xornada do xuízo. Explicou que a vítima era amigo seu desde os 13 anos e que cando ese 6 de abril de 2024 apareceu na súa casa cun machado, fixo un primeiro disparo de advertencia e un segundo co que pretendía alcanzalo no ombro, aínda que acabou dándolle na cara. Un dato clave para lograr unha sentenza por homicidio e non por asasinato. O procesado só respondeu ás preguntas do seu abogado e pediulle perdón á familia do finado. Na sesión da mañá, os peritos de criminalística explicaron que a ferida mortal e os restos de chumbo no suadoiro do morto apuntan a que o disparo se fixo a menos dun metro. E os axentes que analizaron o móvil do acusado atoparon mensaxes e fotos ameazantes enviadas pola vítima 2 meses antes dos feitos. Por último, 2 forenses acreditaron que o presunto asasino presentaba restos de cocaína, cannabis e ansiolíticos en sangue. O xuízo remata mañá cos informes finais das acusacións e da defensa. O venres, o xurado popular comezará a deliberar. E quedaron absoltos os 2 acusados de provocar o incendio que devorou as termas da Chavasqueira en Ourense hai 6 anos. No xuízo non quedou probado que ningún dos 2 interviñera na orixe do lume. Detiveron un xamán na súa casa de Queiruga, en Porto do Son. Acúsano dun presunto delito de estafa. O operativo chamou a atención de toda a vila, Alejandro.
Sí, porque ata esa vivenda desplazáronse varios furgóns e tamén varios coches da Policía Nacional dun equipo trasladado dende Madrid. Ata esa vivenda detivérono e tamén sacaron moita documentación que nestes momentos está sendo analizada. Din que o suposto xamán, alcumado como o catalán, era unha persoa solitaria que non se relacionaba co resto de persoas da vila. O que si era sabido é que na súa parcela tiña bastantes animais, entre eles cans e unha cabuxa. Grazas, Alejandro. Os aparcacoches de Ferrol están no disparador polas ameazas e os danos en coches, pero hoxe quixemos coñecer o outro lado, a versión dun home que leva moitos anos buscando algo de moeda para pagar as adiccións. Sen nomes nin imaxe, porque non se sente orgulloso. Que mi vieja no sabe que estoy aquí, tío. Tiene una duda, pero no lo sabe. Yo siempre trabajé, yo tuve mi sueldo y todo, y no lo sé, situaciones de... Situacións das que se lamenta, pero para as que evita buscar culpables. Situacións dunha vida que se malogrou de camiño. Llevo 30 años en esto, es un bucle, estás en esta mierda. Un bucle que o leva cada mañá ao aparcadoiro do arquitecto Marcide. 2 horas de traballo con horario fixo para conseguir unha media duns 30 euros, o salario para calmar o mono. Y hoy no, y alguna base de vez en cuando. Depende del dinero que se tenga. La coca cocinada. Asegura que non ten antecedentes e doese polos compañeiros que lle dan mala fama. A mí me jode que haya estas movidas y estas peleas y jaleos y robos, porque me está perjudicando a mí. Pero yo respondo por el tiempo que estoy yo. Sobre a posibilidade dunha segunda oportunidade. Complicado, con la metadona se sale, coño. Yo ojalá tuviera un curro, tío. Hasta me venía bien para desengancharme. Tener la jornada, ¿sabes? El curro, el día ocupado. Son soños dos que desperta cun golpe de realidade. Yo en mi situación ahora mismo pues no me lo planteo. A súa é a historia case repetida de moitos compañeiros de faena dos chamados gorrillas, das víctimas dos 14 asentamentos da droga que hai entre Ferrol e Narón, o gran supermercado dos narcóticos de Galicia. Venga, muchísimas gracias. Buen día. Conta a lenda que cando a Santa Compaña sae en procesión é que andan á procura de alguén. En Cambados, viron xa esta tarde. Tiña previsto sair mañá, pero como a previsión é de mal tempo e non se querían mollar, van deixar feito hoxe o traballo. Polo que se ve, por certo, as almas en pena son cada vez máis novas. No Ribeiro continúa funcionando un pequeno cine dos de sempre. Non abre todos os días e ás veces só hai 2 persoas na sala. Con todo, o seu maior inimigo non son os cines comerciais, son as plataformas de internet. Ernesto e o seu cine de Leiro son hoxe os protagonistas da nosa película. Porque papá non ha vuelto toda... Pois isto abriuse en 1983, estuvo prácticamente aberto todo este tempo, só houve un paréntese aí de 2 anos. E dende entón segue proxectando películas e estreas para todos os públicos nesta sala con capacidade para unhas 123 persoas. O ter só unha sala é un pouco complicado, porque ao mellor unha semana pasas un estreno, está funcionando ben esa película, pero logo a semana seguinte hai outra e xa hai que retirar esa. A súa sala colgou a cartel de completo coa estrea de Avatar, xa que foi o primeiro cine de todo Ourense en instalar tecnoloxía 3D. Con todo, hai días onde só asiste 1 ou 2 persoas. Non é rentable, pero bueno, incluso hai veces que digo, mira, casi che regalo unha invitación para outro día e non voy a película, porque entre que teño que dar a mitad ou algo máis á distribuidora. O maior inimigo destas salas son as novas plataformas audiovisuais. Se unha película estrenase no cine e ao mellor se cada ao cabo dun mes ou así xa están nas plataformas, entonces a xente ao mellor prefiere velas na casa. Cada vez menos persoas van ao cine e moito menos no rural, o futuro destas salas non está garantido. Que aproveiten, porque ao mellor se cadra, logo se cerra e logo dirán, pois agora non hai un cine a un día e tal. Creo que se deben aproveitar as cousas que temos e valoralas, claro. O gran Pepe Vieira leva varias das mellores carnes do mundo a un dos seus restaurantes en Pontevedra. Os comensais van gozar de 3 cortes de alta calidade, un deles de orixe galega. Excelencia na mesa e tamén nas brasas. Excelencia no produto e nas mans de quen o prepara é éxito asegurado.
Van a estar vindo pois, parrilleros de fora de Galicia e parrilleros de aquí. Van a ser carnes a brasa e normalmente pois, van a ser pois, degustacións de diferentes tipos de animais que tanto de aquí, tanto de origen galego como de origen de outros lugares. Una carne portuguesa, una gallega y un guayú de usido, que evidentemente según la morfología, la grasa, el nivel de infiltración, pues no todas se asan con el mismo punto de fuego, ¿no? Las carnes galegas pues ahora mismo están pues a un altísimo nivel. E tamén trátase un pouco de confrontar, non? O que temos nos aquí con outras carnes que son de fora, que cada parrilleiro pois de o seu matiz, non? Pois hai quen lle gusta máis traballar con carbón, hai quen lle gusta máis traballar con leña, hai quen lle gusta máis que a carne quede un pouco afumada. Compartirán técnicas nunha xornada dedicada á excelencia cárnica onde Galicia é punteira. O produto, digamos, o rei do plato, o rei de todo isto é a carne galega. Coa carne galega eu creo que nós somos un referente e seguramente a empresa mellor posicionada en Europa e en algo de Asia tamén. Levar este produto polo mundo é unha carta gañadora. Pontevedra acollerá novas catas en novembro e febreiro. Estamos no Día do Gato. Se ben é certo que cada ano hai máis dun día dedicado a estes felinos, a conmemoración deste 29 de outubro naceu nos Estados Unidos cun propósito moi claro. Unha encrucillada, un bello debate. Todo o mundo ahora gatos e cans. Teño 2 gatas. Los niños máis querían un perro que un gato. Nada, ningún. Gustamos os animales, pero non para estar aí pendiente deles. O 29 de outubro instaurouse nos Estados Unidos como Día do Gato. Hai outros días do gato durante o ano, pero este naceu para concienciar sobre o número de felinos abandonados na rúa. Collímonos adoptados. Está habendo un cambio moi claro, unha tendencia a xente cada vez a adoptar máis gatos. A meirande parte dos gatos que nos atendemos son adoptados. A propia Carme veterinaria caeu recentemente no engado da adopción felina. Era de cans e atopeime o ano pasado cunha gatiña pequena, adopteina inmediatamente. A xente, unha vez que entra en contacto co gato, empeza a convivir con el, queda totalmente prendado. Poderíamos pensar que debemos adoptar un gato non solamente por o gato, senón por nós mesmos, porque cambia a vida. Sexan claros ou, digamos, escuros. A mí me dan compañía que cando chego te saludan e todo. É igual que os cans. Ás veces nin sequera existe debate, nin é sempre certo aquilo de levarse como a eles. Nun día de dor e de lembranza despedimos este telexornal ca homenaxe de toda España ás 237 vítimas da Dina no primeiro aniversario da traxedia. Ata mañá.